A campaña do polbo arrancou con capturas e bos prezos. Na lonxa de Porto do Son o valor do cefalópodo oscilou entre os 14 euros o quilo e os 9 polo tamaño dos exemplares. As nasas regresaron ao mar para a captura do polbo 3 meses despois do inicio da súa veda. Os mariñeiros inauguraron o mes de xullo regresando cos capachos cheos deste demandado produto, aínda que as impresións da primeira xornada de traballo non foron tan favorables como se esperaba. As impresións, de momento, en teoría o tope están collendo, pero tampouco como para moitas flores. Están collendo tope, sí, pero iso non quere dicir que vai xa para dentro de 2 semanas, 3, vai dependendo moito do que vai collendo a xente todos os días. Polo que de primeiras non se están a ver os resultados que se esperaban ter nesta ampliación da veda do polbo de 3 meses. Hai pros e contras. Sí que o pulpo creceu e o que era pequeno sí creceu, pero tampouco, como outras campañas, non se ve tanta cantidad como para tanto tempo de parón. Sen embargo, no referente á calidade, Está vendo máis grande que pequeno e mediano, pero a calidade bastante boa. a parte positiva polo momento é que en lonxa os prezos responderon bastante ben. Sempre o mariñeiro sempre quere un poquinho máis, o comprador un pouco menos, está peleando así, pero bastante ben. Sobre 14 o grande, 11 e pico o mediano e sobre 9 euros o pequeno. Todo ao final da campaña o mellor foi un poquinho máis de precio, porque claro, está acabando, a xente quere aguantar un pouco, pero bueno, bastante ben, verdad. Neste inicio de campaña están a traballar preto de 6 embarcacións e na xornada inaugural capturaron preto de 700 kilos de polbo polos topes. Os cupos, depende do barco, creo que son, se son para cada 3 tripulantes, creo que son 140 kilos. Os profesionais seguirán indo ao mar a capturar o rei do cefalópodo a ver se segue aparecendo polas augas da contorna.